A Consellería de Emprego, Comercio e Migración vai organizar os vindeiros 27 e 28 de novembro no Mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil o encontro Ultreia Galicia, emprendemento ligado ao territorio que reunirá a 60 referentes nacionais e internacionais, 30 empresas tractoras e 150 participantes do ecosistema emprendedor nacional e internacional. Deste xeito, busca conectar iniciativas xa existentes en Galicia co ecosistema emprendedor nacional e internacional no marco do recoñecemento á comunidade galega como rexión emprendedora europea 2025, xunto con Mazovia, Polonia e Caprinia e Zagorje, Croacia. Neste sentido, con este evento, búscase amosar como a innovación pode xurdir do local e proxectarse ao mundo, impulsando un modelo de desenvolvemento competitivo baseado nos valores do territorio. No caso do Congreso Ultreia, mostraránse casos de éxito e vanse promover redes de colaboración, oportunidades de investimento e apertura de novas canles de cooperación internacional, vencelladas co emprendemento ligado ao territorio. Con ese fin, o foro articularase en 2 xornadas ao redor de 3 eixos estratéxicos clave que reflicten a identidade e o potencial transformador de Galicia e que son o sector primario, agricultura, gandería e pesca, o dos recursos naturais e o comercio e turismo, que porá en valor a dimensión de Galicia como destino e marca global.